por favor, veñan, escoiten todos e todas, mulleres e homes, nenas e nenos, todos para o mundo que queira, por aquí. Moitas graciñas. Poden achegarse, Chamamento da Carta Mundial das Mulleres para a Humanidade a proclamaren individual e colectivamente o seu poder para transformar o mundo e modificar as relacións existentes e transformalas en relacións baseadas na igualdade, na paz, na liberdade, na solidariedade e na xustiza. Paz. Todos os seres humanos viven nun mundo de paz. A paz resulta en particular da igualdade entre os sexos, da igualdade social, económica, política, xurídica e cultural, do respecto aos dereitos, da erradicación da pobreza, que asegure a todas e a todos unha vida digna, exenta de violencia, onde cada persoa ten un traballo e recursos suficientes para... O esquema de seguridade e armamentismo é un esquema que ten convencida a moita xente de que hai que estar alerta e preparados ante calquera eventualidade. O pensamento dominante na sociedade é, se queremos paz, mellor que nos preparemos para a guerra. Dentro dese esquema, admítese como algo normalizado producir e vender armas a calquera comprador, independentemente de quen sexa e o que faga con elas. Os gastos militares no planeta supoñen un investimento 60 veces superior ao que sería necesario para cubrir as necesidades de saúde e nutrición básica da poboación mundial. Toda acción bélica é injusta. Toda acción bélica é abusiva pola reacción de odio que xenera, polo seu terror, bandeira que a bandeira, polo desamor de lapas que aviva. Toda intriga bélica é revulsiva, crea mal e repele a alma sincera. É necio xeito de humanizar fera, de amparar dereitos de forma altiva. Declaro a verdade en son de verso, ningunha guerra é xusta, todas choro, rematan na quietude do universo. Da zona de conflicto, producíndose movimentos de poboación desplazada interna e de poboación refuxiada en países achegados. Entre o 75 e o 90% das persoas que migran son mulleres e crianzas. No quiero un ejército en mi casa, no quiero un ejército en mi jardín, no lo quiero en mi cuadra, ni en mis calles, no quiero un ejército en mi país. Me declaro desertora, objetora de conciencia, enemiga de la muerte a mano armada, enemiga de la institución, de la muerte entrenada, de las balas disparadas, de la violencia organizada. Me declaro traidora a una ley con bombas y granadas, al orden con ataques y metrallas, a la vida en el gatillo, a las penumbras y al miedo, y al disparo y después veo. Me declaro prófuga de cerebros bien lavados, de los jóvenes obligados, de la paz con muertos sin nombre, de las armas por encima del hambre, de mi país y su olor a sangre. Cando rescataron, miraba aos seus salvadores con ollos valeiros, virados cara a algún punto fixo no interior de si mesmo. Sobrevivir ao exterminio, o ser rostro non expresaba ningunha emoción, tragárase a lingua. Aquilo ocurriu en Bosnia, Argelia, Chechenia, Perú, Colombia, en varios países de África e Centroamérica. Era a testemunha muda de todas e cada unha das matanzas. Pero nunca as palabras foron paradas. Os triquis son chamados a si mesmo xente da palabra completa. Que a palabra, que avance no difícil camiño a palabra. Para rematar, vou ler outro poema de Manolo Pipas que se llama Guerra. Guerra. Guerra de un contra otro.
Guerra de otro contra uno. Guerra contra ti. Guerra contra vos. Guerra contra eles. Guerra contra nós. Guerra contra mil. Escarceos, conflicto, batalla, desembarco, bombardeo, guerra civil, guerra bilateral, guerra regional, guerra continental, guerra nuclear. Como esta non chegou, podo seguir co poema. Acción pacificadora, limpieza étnica. Acción humanitaria, danos colaterais. Guerra pola guerra. Guerra para a guerra, guerra baixo guerra, guerra sobre guerra, guerra contra guerra, guerra antes da guerra, guerra despois da guerra, guerra coma, guerra punto e coma, guerra punto e seguido, guerra punto e aparte. Guerra religiosa, guerra química, guerra política, guerra colonial, guerra económica, guerra oeste-este, guerra norte-sur, guerra de baixa intensidade, guerra de media intensidade, guerra de alta intensidade, guerra total, guerra, punto final, non hai resposta, non a guerra. Gracias.